outono aquí no Museo de Belas Artes. Somos o Ensemble Aletamento. O meu nome é Elsa, son violonchelista barroco, e o meu compañeiro chamase Mario e toco o violín barroco. Hoxe vamos a presentar aquí unha viaxe pola música menos coñecida que pertence ao noso patrimonio musical ibérico, sobre todo do século XVIII. Nós somos un ensemble de música antiga especializado na recuperación e interpretación do repertorio original para violín e violonchelo dos séculos XVII e XVIII. E hoxe a nosa viaxe comeza no segundo cuarto do século XVIII con este compositor que acabamos de escoitar, que se chama Francesco Corselli. É un compositor natural de Italia, pero que veu a traballar con Isabel de Farnesio e co rei Felipe V aquí a corte española, e foi maestro de capela durante moitos anos e levou a música española a un nivel moi importante, xunto con outros nomes como Sebastián Dudón ou Antonio Literes. Corselli foi un compositor que quería triunfar na ópera, que era o xénero do momento, pero como maestro de capela o seu traballo centrábase sobre todo na música relixiosa e na música instrumental. Esta obra que acabamos de oír pertence a un corpus de sonatas, de obras que se chaman obras de oposición, das que vou a falar ao final porque cerraremos o concerto con outra. Entón aí explicarei o que son as obras de oposición. Pero só dicir que é unha obra que onde era a obra que tiña que tocar o violinista que quería acceder a un posto na Real Capela de Madrid. Eran unhas obras expresamente escritas para esa ocasión. Entón, nesta viaxe así de repertorio un pouquiño descoñecido que temos hoxe, a segunda obra que vamos a oír trátase de unha sonata de Francisco Manalt, que é a primeira obra de cámara, si para violín, documentada en España. Francisco Manalt traballaba en outro das institucións, digamos, que servían de lugar de composición e de creación musical, que eran as casas nobiliarias. Esta obra está feita para a Casa de Benavente Osuna, que é unha das principais casas españolas de composición. Que facemos Mario e eu, un violín e un violonchelo, con este repertorio? Habitualmente o repertorio de sonatas para violín é acompañado por un baixo continuo moito máis nutrido. Necesitaríamos ter un cravo ou un órgano, que son instrumentos armónicos capaces de facer moitas voces. Estes instrumentos preencherían moitísimo máis o acompañamento a esta melodía. Tamén habitualmente contaríamos con algún instrumento de corda pulsada, como podería ser o laúde, o arquilaúde, a guitarra barroca, a tiorba, e despois un instrumento melódico, como sería un violonchelo ou unha viola de gamba. Só que hai indicios de que era moi habitual a práctica de acompañamento que hoxe o Ensemble Aletamento presenta e que é unha das nosas líneas de investigación, que é a práctica de acompañamento a violonchelo solo. Isto é, que o violonchelista debería elaborar unha línea armónica moito máis chea para axudar a crear esa armonía que está implícita na liña de baixo continuo, pero que se non temos un instrumento que pode facer varias notas a un tempo, se perde, non? Só coa liña do violonchelo. Entón, a sonata que vamos a interpretar de Manalt, escollémola precisamente porque na Casa de Benavente Osuna, entre 1772 e 1775, os únicos músicos asalariados que a casa tiña en nómina eran o violonchelista Pablo Vidal e o violinista Salvador Rexac, polo cal sabemos que este tipo de repertorio era interpretado deste xeito. Entón, cal é a diferencia que falo aquí do acompañamento? Vamos a colocar só un anaquiño do principio da sonata e vamos a tocar primeiro o que Manalt escreveu, que é só a liña de baixo, e despois un exemplo de como é que elaboramos este acompañamento para que quede máis rico armónicamente. Tomamos hoy primeiro o que está escrito originariamente na partitura. Agora ven o que sería o acompañamento armónico que temos que crear para facer este tipo de acompañamento cordal a violín e violonchelo solo. Como ven, armónicamente é máis rico porque se completa coa
armonía que debería estar axudado co clave. Bueno, esta práctica sabemos que foi moi común en Europa, era moi común, coñecemos as xiras que facían Tartini, Bandini, Lancetti con Veracini, até o propio Boccherini co violinista Manfredi. Pero aquí en España tamén ocurría. Aquí en España, con Isabel de Farnesio, estaba o famosísimo, seguro que coñecen, Castrato Farinelli, que estivo en España, ele estivo aquí. Bueno, el falaba de que co violonchelista Porretti chegáballe para ensaiar toda unha ópera porque con el xa realizaba de todos os instrumentos. Entón, unha práctica que existía e que nos dentro do ensemble recuperamos. Entón, oímos agora Sonata de Francisco Manal, en tres movimentos, lento, rápido e un minueto final. Moitas grazas.
Continuamos a nosa viaxe. Falaba no inicio que isto ia ser un repertorio de música ibérica e faltanos a outra parte, no? A música de Portugal. A continuación vamos a oír unha sonata. O fluxo de músicos entre as cortes de España e Portugal durante o século XVIII foi moi frecuente, moi común. Como é o caso do compositor que vamos a oír a continuación, que é Domenico Scarlatti. É un compositor italiano que chegou á corte de Lisboa en 1720 como profesor de cravo da princesa María Bárbara de Braganza. Cando esta casou co que futuramente sería Fernando VI, trasladáronse á corte española. Aquí onde, sobre todo, compuxo a gran cantidade de sonatas que ten para tecla este compositor. De esas sonatas hai indicios que moitas non só se interpretaban co cravo, senón que moitas eran adaptadas e interpretadas instrumentalmente, como é o caso da que vamos a oír agora. É unha sonata en re menor, en 4 movementos, que pola súa idiomática perfectamente facíase e interpretábase desta forma, digamos así a grosso modo, que a parte da man dereita, no? Que a melodía correspondería ao violín facela, e o baixo, a man esquerda, ao violonchelo. E desta forma, con esta orquestación, digamos, este tipo de obras gañan outra sonoridade completamente diferente. Esperamos que lles guste. Son 4 movementos, un movimento lento, un rápido, unha giga moi rápida e un último momento moi pianiño para terminar.
dixo que somos un grupo de música antiga e históricamente informado e todo isto que seguro que xa saben de que se trata, pero bueno, nunca está de máis recordalo. Nos estamos especializados no repertorio do século XVIII, XVII, do barroco, e facémolo cos instrumentos orixinais da época. Ben sexan, por exemplo, o meu violonchelo é un instrumento orixinal de 1760 e o violín de Mario é unha copia dun instrumento do século XVIII. E os arcos igual, estes arcos son unhas reproduccións, son uns arcos feitos agora, pero baseados nos arcos que se conservan no Museo de la Ile de la Cité de París do ano 1760. Tocamos, como poden apreciar, teñen algunhas diferencias cos instrumentos modernos. Tocamos con a máis sustancial e que tocamos con cordas de tripa, que eran as cordas do momento, non tiñan revestemento metálico. As formas do arco tamén é diferente, non tocamos coa pica, que é o apoio que ten o violonchelo moderno, nin coa barbada e a almofada, que tería un violín moderno, algúns violíns modernos, para intentar recrear de que forma soaba esta música cos instrumentos máis fiéis aos orixinais e ao momento. A parte de eso, para as nosas interpretacións, pois acudimos ás fontes, aos textos, aos tratados da época para, digamos, investigar un pouquiño. Por eso nos gusta falar e comentar estas cousas e compartilas co público, porque se chegamos aquí e tocamos simplemente, pois non se entende, pois igual o traballo de pesquisa que hai detrás destos programas. Viaxamos entón a Portugal porque no momento que Domenico Scarlatti chegaba a Lisboa como mestre de cravo, tamén ia para a corte de Lisboa un músico portugués importantísimo chamado Carlos Seixas, que é o maior músico do século XVIII. Escribía sobre todo para tecla, para clave. Seixas naceu en Coimbra, e moitas das súas sonatas, moitas non, algunhas das súas sonatas, tamén por esa idiomática, se coñece que estaban interpretadas deste xeito que vamos a facer hoxe. Hoxe traemos unha, con esa forma tan característica das súas sonatas, dun primeiro movimento, o segundo é un minueto final, unha sonata moi cortiña que leva os movimentos casi enlazados. Moitas grazas, agardamos que lles guste.
cheamos agora a última obra do noso concerto, que é unha sonata de oposición, de eso que falaba eu no inicio, como a primeira que oímos. Sonatas de oposición eran un corpus musical que se escribía para unha das probas de acceso a un posto na Real Capela, que era unha das institucións musicais máis valoradas e importantes da España barroca, non? As sonatas de oposición para moitos instrumentos, hoxe presentamos unha de violín. Estas sonatas eran escritas expresamente para esta proba. Esta proba consistía en 3 partes. O candidato tiña que tocar primeiro unha sonata de libre escolla e despois tiña 5 minutos para ver esta obra que tiña sido escrita expresamente por un violinista para a ocasión, podía vela 5 minutos antes da proba e a continuación tiña que interpretar. E despois había outros exercicios de capela que se chaman. Este tipo de repertorio acompañábase sempre con un violonchelo solo. Probablemente fora o máis cómodo no momento, porque era unha lectura, digamos, a vista, ¿no? Prácticamente. Esta sonata que vamos a oír agora é do compositor Juan Olivier de Astorga, que era violinista na Capela de Cádiz, e intentou moitas veces gañar un posto nesta Real Capela, presentouse moitas veces o exame, nunca aprobou, pero sí que curiosamente o chamaron moitas veces para escribir estas sonatas para outros candidatos. É unha sonata xa un pouquinho máis avanzada, é de finais do século XVIII, xa ten unha linguaxe un pouquinho máis clásica, está articulada tamén en 3 movimentos. Penso que nada máis, agradecerlles unha vez máis que nos teñan acompañado esta mañá de música, esperamos que disfrutasen, e nada, quedamos entón coa sonata La Mayor de Juan Olivier de Astorga.
rematamos o concerto cunha folía de Pedro López Nogueira, compositor portugués. Moitísimas grazas.